Ben, bos días a todos e a todas. Grazas á organización polo convite e Enrique. Para min é un placer iniciar este obradoiro do Festival de Podcast falando precisamente de como comunicar un podcast a través de redes sociais. Antes de comezar, sí que me gustaría preguntar se alguén do público pois ten algún podcast entre mans ou se alguén ten pensado levar a cabo algún proxecto de podcast no medio prazo. Sí, por ali ao final, non sei se nos podes comentar un poquinho a temática e o formato. A temática vai ser sobre historia, porque vai ser un proxecto do Instituto Paraguay. E a temática será temario de cuarto de eso para saber que é historia. De acordo. E o formato non sabemos se estamos falando. Vale, perfecto. Pois igual entrevistas ou algún outro formato que se poida valorar. Disto imos falar nos próximos minutos, é dicir, de como convertir un contido en audio para dalo a coñecer a través de redes sociais. Ben, o obxectivo é convertir o contido dun podcast que, como sabedes, ten unha preferencia polo formato audio ou audiovisual en pezas que sexan útiles para compartir a través das canles sociais. Antes de nada, sí que me gustaría ter en conta en que contexto nos imos a mover realmente. Seguramente moitos dos que estades aquí, vou mover un pouquiño por cuestión do audio, dicía, seguramente moitos dos que estades aquí escoitades habitualmente podcast, poden formar parte pois do voso día a día, pero a cuestión é, como comunicadores ou como creadores dese contido, en que escenario nos imos mover. En este sentido, temos que ter en conta un par de cuestións significativas. A primeira, que existe un numerosísimo número de audios, vale? Calcúlase que en torno a uns 4,5 millóns de podcast indexados, co cal xa vos podedes facer unha idea pois da competencia, non? Coa que imos a competir nese escenario, e si é certo que centos de millóns de persoas escoitan podcast cada día. Entón, a pregunta é, que fago, que podemos facer como creadores para movernos nese ámbito, co obxectivo de chegar á audiencia específica e de ser, de realmente provocar un impacto nese público. Obviamente hai moita audiencia, vale, pero tamén hai moita saturación. Entón, realmente, o noso podcast non compite con outro podcast, senón cun ecosistema realmente de podcast. Ben, obviamente, gravar o podcast vai a ser o comezo. Dicía alguén do público fai uns minutos que os alumnos que estades aquí pois teredes un proxecto académico específico para leválo a cabo. Ben, a grabación dese episodio segue a ser o comezo. A cuestión está, unha vez que ese episodio está grabado, como lle dou forma para canalizalo a través das redes sociais. Ben, creo que coñecemos todos o proceso de creación dun podcast, pero por resumilo rapidamente, sabemos que ese proceso comeza coa grabación do propio episodio, vale? Posteriormente ten lugar unha edición na que aportamos ritmo, na que aportamos calidade, non? Nesa edición, e a partir dai chega o momento da publicación na plataforma de podcast que cada un de nós escolla. Ben, unha vez que está publicado ese podcast na plataforma escollida, é o momento de darlle forma ou de adaptalo á publicación en redes sociais. Nesta adaptación ao feed, como a denominamos, que non é máis que darlle forma a ese contido para facelo axeitado na canalización a través das redes sociais, temos que ter en conta unha cuestión de base. O podcast xa non vai a ser só aquele episodio que se escoita, senón que vai a ser tamén un episodio que se ve, que nos entra polos ollos. Entón, nese sentido, hai unha serie de cuestións que como creadores podemos ter en conta dende o minuto inicial. Vale, imos ver
con un pouco máis de profundidade cada unha das cuestións que podedes ver agora en pantalla, pero a base vai ser a mesma. Que facemos, dende o punto de vista do creador, para facer visible un podcast que en principio parte dun formato simplemente de audio? Ben, neste sentido van a ser moi interesantes os clips curtos. Somos todos coñecedores e formamos parte dese ecosistema de consumo rápido de contidos nos que a través de formatos como son os Reels ou Shorts, no caso de YouTube, ou TikTok, se favorece o consumo rápido de clips curtos. Vale, entón, a xeración deses clips en formato vertical, sobre todo, vai a ser clave para dar a coñecer o noso podcast entre o público. A partir de aí van a interesar moito tamén as creatividades que nos deseñemos dese podcast. Vale, lembrade que dicía fai uns minutos que o obxectivo é facer do podcast, dun formato en audio, un formato visible. Hai distintas opcións para traballar nas creatividades, eu indico aquí un par delas, pero é unha ventana aberta, vale, habría moitas máis opcións. Unha fórmula práctica para canalizar ese podcast a través dun contido visual é contar cunha imaxe na que incorporamos subtítulos que van a ser moi importantes, vale, así como unha onda de son, ou se pola contra o noso podcast ou o noso vídeo podcast conta con imaxe en movimento, temos a oportunidade de empregar xa eses clips existentes para canalizalo a través das redes sociais. Que máis podemos facer ou que está nas nosas mans para chegar ao público? Ben, pois debemos entresacar esas frases potentes que o público vai a escoitar no noso podcast. Vale? Expresións literais, citas que de algún xeito resumen ou representan o significado dese podcast. Será un bo xeito de achegarnos tamén a esa audiencia. E, finalmente, se contamos con imaxes do proceso, como dicimos, desa imaxe entre bastidores, como gravamos, como preparamos, como entrevistamos a un convidado, por exemplo, pois sería moi útil para compartir coa nosa audiencia e apostar tamén pola naturalidade, vale? Non só no resultado final, senón tamén no proceso de creación. Ben, vistas estas pautas prácticas, aquí as tendes resumidas, iso, falábamos deses clips curtos para formatos como Reels, Shorts ou TikTok, desas creatividades que son importantes, das citas destacadas ou das imaxes do proceso. Unha vez que temos esta base asimilada, é interesante que o vexamos nun exemplo que quizáis quede un pouquiño máis claro. Ben, imaginemos que o noso episodio fala de historias de mulleres na música galega. Vale, imaginemos pois, un podcast temático centrado nesta cuestión. O noso feed en redes sociais podería incluir, imaginade, un Reels elaborado a partir dun clip cunha frase inspiradora, por exemplo. Vale, a partir de aí podemos publicar tamén algunha fotografía pois, da artista ou das artistas convidadas con un formato mini entrevista, por exemplo. E obviamente non debemos esquecer tamén o que falábamos antes, ese que hai detrás, non? O making of, para o que, por exemplo, o formato stories vai a ser moi apropiado. En todo caso, cuestións importantes a ter en conta. Fixadevos que polo momento non falamos nen sequera de en que redes sociais estar, despois falaremos un pouquiño diso, pero hai cuestións que son básicas, vale, máis alá de escoller en que rede social estar. E 4 delas son as que podedes ver agora en pantalla, vale, que van a ser moi relevantes. En primeiro lugar, o título da publicación. Sabedes que a comunicación de por sí require axilidade, require precisión, require claridade e, obviamente, en redes sociais estas características afianzanse, non? Sobre todo polo tipo de consumo rápido que realizamos nestas plataformas. O título da nosa publicación debe ser curto, claro e con algún gancho, vale? Con algún atractivo que convida a seguir ese episodio. Por exemplo, como se grava un disco desde cero, vale? A partir de aí, debemos fixarnos tamén na descripción ou no pé de foto, que engadirá contexto e se pode ser tamén unha chamada a acción. A chamada a acción é aquela proposta que nós lle facemos ao usuario que nos gustaría que fixera.
Por exemplo, novo episodio dispoñible, escoita a conversa completa a través do enlace da nosa biografía, vale? Con ese convite específico á nosa audiencia a que nos escoite. Non debemos esquecer tampouco o impacto visual, vale? Sobre todo a través das portadas, que van a ser o primeiro que chama a atención. Insisto, pensade nese contexto no que todos consumimos contidos a un ritmo pois realmente rápido, a un ritmo moi veloz no que prácticamente en 2-3 segundos decidimos a que contido lle prestamos atención ou pasamos de largo. Vale, e obviamente van a ser importantes tamén pois as etiquetas, eses hashtags que axudarán a posicionar o noso podcast pois nese ecosistema non masificado de contido do que falábamos ao inicio. Ben, dito isto, ímonos fixar agora así en cal é a estrategia básica de publicación en redes sociais. Partimos dese exemplo inicial, un podcast dun contido concreto no formato que vos estedes a traballar. Unha vez que o tendes grabado, que facemos con el? Vale, intentaremos dar resposta a esa cuestión. En primeiro lugar, deberemos escoller onde queremos estar. Vale, as plataformas son de sobra coñecidas, sobre todo entre os máis novos, que sodes o público máis numeroso nesta mañá. Claro, a cuestión é, onde estamos? Vale, vou a comezar por unha recomendación inicial. É mellor estar nun par de plataformas con coherencia, con consistencia, vale, que tratar de estar presente en todas elas e ao final pois non contar cunha estrategia clara de publicación en ningunha. Vale, entón, como escoller? Pois debemos saber que Instagram, por exemplo, é unha rede puramente visual, vale, vai a ser perfecta para clics, vai a ser perfecta para stories e van a funcionar moi ben pois aquelas pezas de pouca duración, vale, reels entre 30 e 60 segundos, nos que aportemos pois, cuestións de distinto tipo, dende as citas que mencionaba anteriormente hasta ese proceso entre bastidores para mostrar que hai detrás non, do noso podcast. Outra rede social na que podemos estar é TikTok, vale, sabedes todos que se trata dunha plataforma moito máis espontánea, o ritmo é aínda máis acelerado que no caso de Instagram, e vai ser moi axeitado, por exemplo, para fragmentos máis humorísticos, para fragmentos que movan no usuario algún tipo de emoción. Vale, importante para TikTok, os subtítulos e o son. Vale. En que outras plataformas podemos estar? Podemos estar, por exemplo, na rede social Xe, antes Twitter. Que faremos neste caso? Pois empregarémolo para frases potentes, para opinións, para xerar esa conversa de actualidade. Vale, no caso de que optemos por esta plataforma. Van a ser interesantes de novo as citas, por exemplo, do episodio e tamén o formato fío explicativo. Sabedes que en Xe podemos apostar por ese formato de fío na conversa que o que fai é unificar pois, as distintas publicacións e ao final xerar un discurso máis longo non e máis coherente en relación, pois, neste caso, co noso podcast. Ben, poderíamos estar tamén en LinkedIn co noso programa. LinkedIn ten un ton máis profesional, pero tamén máis divulgativo e máis reflexivo. Vale, convida LinkedIn a contidos que un reciba ou consuma con máis calma, con máis tempo. Imaginade, pois para un podcast temático, non o sei, educación, negocios, cultura, como pode ser o caso de algún dos que estedes aquí, pois sería un bo ámbito a ter en conta. E finalmente YouTube Shorts, que a verdade é moi útil tanto para podcast como para videopodcast. Iso sí, sempre co formato vertical que nos pida a plataforma e que senón pois que nos penalizaría, vale? Por iso, insisto, non é necesario estar en todas as redes sociais, o interesante é decidir cales nos resultan útiles e apropiadas para chegar ao noso público. Ben, unha vez que temos decidido en que redes sociais imos a estar, temos que ter presente que tipo de contido, vale, soe funcionar, cal é interesante para chegar a esa audiencia específica do noso podcast. Ben, funcionan moi ben os clips destacados, funcionan tanto
como paso previo á publicación do podcast, vale, como unha maneira de enganchar ao público a través de citas iniciais que damos a coñecer con anterioridade á publicación do episodio, como despois. Que vai a ser interesante? Que incorporemos sempre subtítulos, vale? E lembrade que agora mesmo prácticamente se escoita a maior parte do contido, bueno, se visualiza a maior parte do contido sen son, co cal contar con eses subtítulos en texto que nos permitan coñecer o contido vai a ser moi relevante. Vale, pois por exemplo, para un episodio ou para un clip, como cambiou a miña vida o primeiro concerto. Vale, volvendo a ese exemplo do que partíamos. En canto ás creatividades, non esquezades engadirlle unha portada. Unha portada é un título, que, como dixen antes, vai a ser realmente a porta de entrada, non, ao noso podcast. En canto ás citas e ás imaxes, a cuestión está en ser quen de entresacar esas citas destacadas, vale? Esas pequenas expresións literais que realmente representen o contido do podcast e chamen a atención do usuario. Vai a ser moi apropiado o emprego deste tipo de contido para manter a atención entre a publicación dos distintos episodios, vale? Para manter activo a nosa audiencia nese sentido. Os stories e os vestidores van a chegar humanidade e autenticidade, vale, como vos dicía fai uns minutos, entón, pois sempre tendo en conta este tipo de contido, dende o minuto 1 que nos poñemos a traballar, quizáis, pois nesas primeiras notas tomadas á man, por exemplo, pode ser relevante, nunha cadena de traballo con algún compañeiro ou compañeira, vale, cuestións que realmente humanizan a marca do noso podcast e achegan ao usuario. Vale, e vai a ser despois interesante o contido complementario, vale, todo aquel contido relacionado co noso podcast que sen ser necesariamente partícipe do episodio teña interés en ser compartido desde as nosas redes sociais, vale? Pois imaginades, se falamos de cine, podemos compartir unha ficha da película na que engadamos pois un dato extra, vale? Ben, falamos da escolla das plataformas, falamos do tipo de contido que funciona e a partir de aí será interesante que nos fixemos na narrativa da marca, vale? A narrativa de marca é unha cuestión realmente moi amplia, non, para abordar nun obradoiro de 30 minutos, pero tende claro que o voso episodio debe ser recoñecible e recoñecido, vale? Entón hai cuestións básicas como son pois a identidade visual do noso podcast, cores, tipografía, por exemplo, o estilo das fotos que debemos coidar desde o minuto inicial. Vale, a cuestión é, o que buscamos realmente, o obxectivo é que cando un usuario observe ese tipo de contido que rapidamente o asimile ao noso podcast. Vale, tamén debemos coidar un pouco o ton que empreguemos. Vale, pois se nós estamos apostando por un podcast informal, humorístico, debemos coidar ese ton de comunicación nas distintas plataformas. E logo é interesante optar por unha mensaxe que sexa recurrente, vale, é dicir, que o asociemos de alguna maneira a través dun eslogan a ese vídeo podcast para que rapidamente o usuario faga esa asociación, vale. Finalmente, en canto ao calendario e á consistencia, relacionado con esa escolla de plataformas, vale, se por razóns de tempo ou por razóns de recurso só podemos estar, imaginade, nun par de plataformas, debemos facelo con coherencia e consistencia. Como facemos? Pois partindo normalmente dun calendario preestablecido, vale, dun calendario de publicación que nos permita, en primeiro lugar, publicar de forma regular. Non serve de nada que unha semana realicemos 2 ou 3 publicacións sobre o noso proxecto se na seguinte semana non compartimos nada co noso público. Entón, é mellor estar en menos redes sociais, pero estar con certa coherencia e certa consistencia. Pois imaginade un mini calendario que pode ser algo semellante a os luns. Publico un anuncio dun novo episodio que se vai a publicar próximamente. Os mércores publico un clip destacado dese episodio, vale, para favorecer un pouco esa intriga no usuario. E os venres podo publicar unha cita ou curiosidade para dar paso á publicación do episodio completo. Vale, pero sí que é interesante neste sentido manter esa consistencia e esa coherencia na publicación.
Ben, pois dito isto, propóñovos ir un pouquiño á práctica, vale? Porque isto é un obradoiro e diso se trata, entón, se vos parece, non sei como imos de tempo, pero igual podemos dedicar uns minutiños a propoñer entre todos un exemplo práctico sobre o que acabamos de ver. Ben, vamos a dedicar uns minutiños a pensar nunha idea de publicación que poderíamos facer para difundir un episodio. Vale, eu propoño aquí un punto de partida. En primeiro lugar, vamos a escoller o imaginar. Se nós non temos claro aínda moi ben que tipo de proxecto imos a traballar, podemos imaginar un podcast sobre unha temática. Ben, a partir dai, pensemos nun episodio. Imaginemos episodios sobre mulleres pioneiras no audiovisual galego. Vale, como temática. A partir dai, imos definir o obxectivo. Que queremos facer con ese episodio? Queremos anuncialo? Queremos introducir un momento destacado? Queremos xerar conversa? Vale, pois un dos nosos obxectivos pode ser que o usuario saiba que xa está disponible ese episodio. Vale, a partir dai escolleremos o formato. Pois imaginemos un clip curto cunha frase destacada. Algo así como unha creatividade cun extracto do audio para chamar a atención do lector. E finalmente quedaría a fase de redacción, pois un novo episodio xa disponible, falamos coa persoa que sexa sobre como as mulleres abriron camiño pois, no cine galego. Vale, entón, se imos ben de tempo, se temos uns 5 minutiños, sí que vos propoño que poidamos facer este exercicio e que se alguén se anima o comparta tamén aquí co público para realmente ver como podemos aplicar o que acabamos de escoitar na práctica. De acordo? Vale, pois como imos de tempo? Alguén me pode indicar? 4 minutos? Vale, pois se pensamos rapidamente nun par de minutos e o compartimos noutros 2, chegaríamos á hora exacta. Ben, pois vamos entón a definir un pouquiño ese exemplo. Podemos partir, se queredes, de algunha temática que teñades en mente. Sí? Ben, algún dos alumnos que se encontra por aquí seguramente terá algún proxecto en mente. Animades vos a compartilo, algún de vos? Venga, algún exemplo, que nos queda pouquiño tempo. Sí, podes vir por aquí, por favor. Ben, en que temática? Bueno, quizáis se te das un poquinho a volta para que te vexan mellor. Vale, en que temática estabas pensando? Estaba pensando nunha temática sobre vehículos, por exemplo. Vale, sobre o ámbito do motor en xeral. Ben, a partir dai, terías algún obxectivo concreto? En que momento está ese proxecto? Xa o comezaches ou está aínda... Vale, cal sería o obxectivo entón en redes sociais? Especificar a día de hoxe que motores, por así dicirlo, saben ou que coches saen rentables a día de hoxe. Vale, dicir, ao final sería un contido de utilidade para o usuario. Moi ben, así de primeiras, que formato consideras que podría ser apropiado en redes sociais? O curto, porque quedache máis. Vale. Quedache máis, se te interesa. En relación ao contido, valoraches, por exemplo, se traballarías as entrevistas ou se sería unha cuestión máis ben divulgativa na que ti mesmo puideses explicar estas cuestións? Máis ben divulgativa. Divulgativa. Vale, e xa para rematar, ocórreseche un titular rápido como posible título para un episodio dese podcast? Non, rápido non, pero os novos.
os novos coches, por exemplo, cal escoller. De acordo, o teu nome era, perdoa? Néstor. Pois moitas gracias, Néstor. Ben, pois gracias a todos.